A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Quero aproveitar que estamos hoxe aquí nas portas do oráculo para facer unha pequena, iba a decir autocrítica, pero no fondo un pouco máis como addressing the elephant in the room que din os británicos, falar do elefante na habitación, que é o feito de que probablemente estáis escoitando isto máis ou menos un mes despois do anterior Tigre, cando a nosa proposta é suposto horario habitual é subir o Tigre pois, cada 15 días, máis ou menos. Isto pasa, xente, pois porque A que cheira, papá é un proxecto complicado, de organización difusa, elástica. No, en realidade pasa porque non nos organizamos ben e punto. Non hai que poñerse excusas, hai que ir coas cosas por de diante. No fondo, non quero convertir esta editorial tampouco nunha enmenda á totalidade da que cheira, papá, pero no fondo sí, o Tigre é como un pouco o... Non sei se o proxecto estrela, pero sí quizáis o proxecto que teño máis no meu corazonciño agora dentro da plataforma. E A que cheira, papá, pois é unha plataforma que xa ten 5 anos de antigüidade e que, bueno, empeza a ter goteiras no tellado, algunha parede que se empeza a desconchar e algúns arranxos que hai que ir facendo. Non significa isto que vayamos a deixar o Tigre, ni sequera significa que vayamos a propositadamente ampliar a publicación a un espazo máis grande. Sigue sendo o noso propósito e o noso compromiso intentar que isto siga saindo cada 15 días, porque entendemos que é máis ou menos o período en que conseguimos que o podcast sexa parte da vosa vida diaria. De feito, neste sentido, tamén quero agradecer a xente que nos, nesta pequena noite de pedra, nos fixo mandou algún privadiño polo Instagram ou polo Twitter preguntando que pasaba cos podcasts, que por que non estaban saindo. É unha cousa que a nos, sendo unha mágoa, porque significa que non está saindo o podcast, tamén nos anima a intentar que volva e a intentar organizarnos mellor, porque, bueno, pues demostrades que estades aí do outro lado e queredes que seguir escoitando as nosas leries. En fin, sinto de novo esta pequena disclaimer organizativo neste intro que normalmente intento que sexan máis poéticos, fracasando normalmente. Mais penso que é necesario tamén pues, facer un pequeno exercicio de autocrítica e un pouco de transparencia, falar de cousas que non están funcionando ben e que queremos que funcionen algo mellor, e facervos tamén a vos partícipes deste proceso no sentido de que pues, consideramos que a audiencia é parte tamén do produto. En fin, para gravar este Tigre de autocrítica e organización empresarial teño comigo os mellores compañeiros, a plana maior da directiva. Por un lado, está por aquí o Philip Webb, que é o CFO de A que cheira, papá, o completo financiero ourensán. Non é nada de director financiero, senón completo financiero ourensán. Que tal, Philip? Pois eu, bueno, xa ves, como levamos un tempo sen gravar, se tivésemos grabado isto hai 3 semanas, pois iba a decir, como están os máquinas? Pero claro, xa non, nada, xa pasou. E ademais, claro, é un podcast e a xente pode escoitalo en calquera momento. Entón, o 20 do futuro, sinto, o de como están as máquinas era unha cousa que dixo David Bisbal que no seu momento pois resultaba gracioso. Non lembro moi ben por qué, pero, bueno, eso. É tan bello que xa casi é arqueoloxía, sabes, necesitas explicalo, se foi un fenómeno que durou como 5 días. E xa non hai máis. Anda por aquí tamén o Rubén Amado, que eu creo que é o CEO de A que cheira, papá, porque é composto, espléndido e ouveador, que son os 3 adxetivos que se me ocurriron para as siglas. Que tal, Rubén? Faltouche Garrido e Lanzal. Pero xa cho dixen un día, Pero son os meus adxetivos favoritos, porque tampouco teño moi claro que son, entonces... O sea, sí, pero que son nada máis do que é, sabes? Home, Lanzal é fácil porque é como alto e delgado, pero Garrido sí que estou de acordo en que é moi aberto, é simplemente un tío guai. É a maneira da xeración nos de decir tío guai. Fua. Es la forma antigua de decir es un máquina. ¿Sabes? Como están os Garridos? Como están os Garridos e Lanzais? Que no fondo a
as cantigas de amigo moitas veces eran estas. Como están os máquinas. Claro. Porque sabes que as cantigas de amigos estaban as que falaban de amigo, e estaban as de hai que ben estamos todas, vamos celebrar que somos novas. Eso ao final é un bueno, como están as máquinas. Mira, con esta idea, como de antiga será a palabra máquina? Quer dicir, o sea, na Idade Media a palabra máquina existía, era unha cousa de uso común. A ver, a palabra ser é grega, non? Máquina, sí, ¿no? Por etimoloxía, sí. Como que se automove ou algo así significaba, ou... Sí, algo así. Quero recordar. Algo así será. A ver que que sabe o ChatGPT vello, se a Google. Xa, eso é certo, tío. O tema do ChatGPT, a xente que usa como para buscar información é como xa tiñamos Google. Quer dicir, no, por que mellorou isto? Sabes por que mellorou? Porque inventa. Pois, pero eso non é mellorar, é Porque empeorar. o outro día probando ChatGPT cun amigo, preguntámoslle polo río Miño, e danos unha explicación do río Miño. Xa, sabes algunha lenda do río Miño? E contónos unha historia sobre 9 monxes que viñeran de Al-Ándalus e montaran 9 cidades, e cada un cos seus 9 anéis. Aí patinou porque dixo que un dos monxes fundou Padrón na beira do río Miño. Entonces, ou nos falta o elo da historia que leva o Padrón á costa, ou inventou. E pedinlle as fontes e inventou os URLs. Que parecía En serio? Sí. Home, supoño que aí, no fondo, está a lenda esta dos monxes de Santo Estevo de Rivas de Sil, que tiñan os anéis enterrados e tal e cual. O mellor confundiuse entre a lenda dos monxes e os anéis e o Señor dos Anéis, porque claro, en Tolkien, o final da Segunda Idade, pois os Valar destruen como todo Beleriand, e desaparecen os ríos ou cambian os cursos dos ríos, e isto podía pasar co río Miño. Antes pasaba por Padrón, pero logo para castigar os elfos por rebelarse contra os Valar, pois, claro, Eru destruiu a vila de Padrón. Con inundación de barro. E volvimos a reconstruir despois Padrón ou algo así. Bueno, en fin, esto se nos va das mans. Normalmente as intros, a idea é que durasen como 3 minutos, vale, xente. Como me imaginara eu que a intro iba a ser un pouco bajonera de tipo organizativo, a pregunta que pensara hoxe era un pouco distinta, porque ordinariamente xa sei que estades todas deixando entregar as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. A pregunta para volver un pouco a este mood tigretao así festivo de salsa e cumbia é a seguinte: cando pensades que se vai enviar a última fotopolla? Pensade, no, é unha pregunta que ten máis intríngulis do que parece, Cando se vai enviar a última fotopolla? Hai moitas maneiras en que o envío de fotopollas podería terminar. Podería ser coa mesma extinción da humanidade. Podería ser cando a evolución chega a un punto en que as pollas deixan de existir. Ou podería ser cando cheguemos a vivir todos nunha especie de colmena, todos os seres humanos nunha colmena, e non hai por que enviar as pollas, porque xa están aí, todas xuntas. Ou cando academos o nudismo, entón a polla deixe de... O sea, deixe de haber erotismo do oculto. De feito é interesante que Philip antes pensase na desaparición de todas as pirolas antes que no nudismo como práctica habitual. Fala de certa moralidade metida no miolo, Phil? Unha cousa que pode ser o fin das fotopirolas tamén pode ser o cambio de tecnoloxía. Sí, igual que desapareceron os vídeos porno, porque a tecnoloxía fixo aparecer os webs porno, o mesmo cas fotopirolas, claro. Claro, e nese escenario, que sustituiría as fotospirolas? Os hologramas de pirola? Ou... Buah. Eu diría que o máis importante aquí é o feito de que estamos descartando totalmente a posibilidade de que pode algún día terminar o patriarcado, que é o que crea esas actitudes nos homes de pensar que as mulleres queren ver estas fotos non solicitadas das súas pollas. Eu
creo que a extinción da humanidade é máis fácil de imaginar. Sí, Que ou a desaparición das pirolas tamén creo que é máis probable. O cambio de tecnoloxía, porque eu supoño que se chegan os hologramas haberá un cambio e dicir, vale, isto xa pasarse. Porque non vais mandar unha foto que recibas unha notificación a ver o teléfono e che parece un holograma dun pollón, sabes? Sí, de feito gustoume, porque a pregunta ten máis intríngulis do que parece, por eso isto mesmo, porque a mí se me ocurriran como 3 escenarios, pero nin o cambio bioevolutivo se me ocorrera, nin o nudismo como práctica cultural se me ocorrera tampouco. Parecen ambas razonables. Eu só pensar un pouco no cambio tecnolóxico ou na extinción da humanidade. Eran como as dúas opcións que me parecían máis plausibles. Pero eu non preguntei por que se vai enviar a última fotopolla, senón cando. Quero datas aquí concretas. Quero que apostedes por unha causa e unha data. Porque ao final isto é para facer xerarquía, xente, recordade. Pois eu diría que lle quedan 10 anos. 10 anos, as 10 fotopirolas. anos. E que vai pasar ao cabo de 10 anos? O cambio de tecnoloxía. A hologramas. Sí, eu xa aposto pola seriedade, pola normalidade democrática. Era fantasía. Si, é o cambio máis gradual, máis mínimo posible. En plan, o cambio de VHS a DVD, sabes? Claro. Eu creo que vou seguir a tese de que ao final desta práctica cultural tan bonita será cando os penes deixan de existir por mor dos cambios evolutivos que sufre o ser humano. E eu penso que dentro de como mínimo 150.000 anos, pero como máximo 43 millones de anos. E que aparecerá no lugar? Esporas? Flores? Non, flores non. Eu penso que centenares de pequenas protuberancias que sairán da pel do macho e como unha especie de suor sairá que poderá tanto para o mexo como para as outras funcións do pene, pois servirá ese suor que cubrirá todo o seu corpo. E logo o macho e a femia pois terán que entrar nunha especie de abrazo no deserto, porque todo vai ser un deserto nese momento. Vale. No. Pero entonces, si todo vai ser un deserto... No más que me estoy poniendo cachondísimo. Si todo vai ser un deserto non vai ser práctico, porque vai ser un modo de deshidratación ou de exudar semen. Pero pero os seres humanos tamén terán en lugar de mans como osos que parecen palas e poderán cavar para buscar a auga que está debaixo das areas do deserto. Vale, xusto ata ese momento hubo fotopollas, Quer dicir, a cultura cambiou radicalmente, pero xusto ata ese momento houve fotopirolas. Bueno, levarían uns anos en decadencia. É dicir, nos últimos anos xa habería poucas. Vale, pois a miña tese vou no colocar en 50 anos e vai polo tema do nudismo. Eu creo que vai haber unha crise de materiais en que Inditex acabou con todos os materiais producibles para roupa, entón xa non vai haber máis roupa producible no mundo. Vamos a conseguir unhas temperaturas razonables polo cambio climático, entón todos poderemos ir espidos polo mundo, e aí as fotopirolas decaerán simplemente porque xa non teñen gracia, porque é tan accesible como mirar a xente. E coloco este cambio sobre o 2060 ou por aí. Eu creo que o 2060 é razonable. Acabouse a roupa e iso vai ser a final das fotopirolas por efecto reflexo. Non sei como ves. A que cheira papá como vai conmemorar este cambio? Faremos unha homenaxe ao cyborg de Amancio Ortega, que daquelas perderá radicalmente case toda a súa fortuna. A Robo Ortega. Robo Ortega. E cal será o sustituto das fotopollas? Bueno, Philip xa nos dixo abrazos con glándulas no deserto. No, eso é o sustituto da cópula. Pero eu falo da parte cultural, non da parte sexual. Porque ao final a fotopirola é unha cuestión cultural. Pero cabe a... O sea, joder, se tivedes que sintetizar que significa culturalmente eu creo que a xente seguirá debuxando pollas e mandando fotos, incluso cando xa non se saiba o que son. Oh, que boa esa, Como? Ah, que se mantén como icono, digamos. Sí,
e mandaránse fotos dos debuxos, como, mira o que debuxei, como, ai, que guai, non sei que, pero bueno, mola. Hai como un humor petrificado, sabes? As pirolas seguirán sendo graciosas, sabes? Pero xa non saben por qué, unha cousa extraña. Como Que se era fora o logo de Nike, que nadie asocia que a Vitoria é Samotracia. Joder, exemplo de mierda. Nah, co logo de Nike, sabes que é a ala da Vitoria Samotracia. Sí, joder, pero que ninguén o asocia a Bueno, non sei. Eles intentan que o asociemos a cousas, pero eu creo que... Claro, vale. Bueno, sí, non nos liamos máis. Xa conseguín a xerarquía que quería. Así que, por estricto orde cronolóxico, vai empezar o programa de hoxe o Rubén, que colocou a fin das fotopirolas en un plazo cortísimo de tempo. En apenas 10 anos desaparecerán. Agora menos de 10 anos. Sí, xa menos, xa dende que o dixo, xa van menos de 10 anos. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Pois sorprendentemente ben bastante caído, porque hai unha idea que me pareceu guapísima. E lamento moito non recordar a quen lle escuitei, e creo que foi a Arsuaga. A idea é que o ser humano é o único animal que crea os seus órganos. O que se refería a Arsuaga con isto era as ferramentas. Desde esta perspectiva, pensar nunha botella de auga, nunha bombona de oxígeno, ao final son órganos que creas para suplir unha necesidade que a evolución non che dá. Cando Non será tardaríamos? necesario cando as nosas mans sexan palas. Claro, ou cando xa non haxa pirolas habrá que inventar unha pirola para fotografiar. Os PICs ahora mismo son as tecnoloxías da comunicación. A mirade así. Mentre as ferramentas primarias servían para relacionarse co medio, para interaccionar con el, pues, facer un furado para poder reproducirse no deserto, as tecnoloxías da comunicación permítenos case prescindir do medio. Pasamos da ferramenta para cazar a que a comida cazada, procesada e cociñada chegue á nosa casa. Esta falta de relación co medio realmente é pouco saudable. Ansiedades, illamentos, sedentarismos. E hai quen aboga porque estas tecnoloxías son necesariamente malas. Porén, a ferramenta vai no uso. E un garfo está feito para comer, pero tamén pode matar. A tecnoloxía pode isolarnos, pero tamén pode axudarnos a mellorar a nosa relación co medio. E agora, que estamos para acabar a temporada do Tigre do Futuro, ven o sol e os nosos ouvintes terán horas de lecer sen nada que escoitar, vou presentar apps móviles que eu utilizo cando saio ao monte, mas tamén cando saio a pasear polo barrio. Hoxe veño falar de órganos de mirar. Vaya por diante que non recibo financiación de ninguna destas apps. A nosa financiación ven íntegramente do noso Patreon. Estou fartísimo de todos os patrocinadores que estamos perdendo, xente. Entre todas as marcas de Mercadona que menciona aquí o Philip, e agora facer directamente unha sección de nomes comerciais, estou a todos os huevos xa. A ver, nestes momentos os campos están vivindo un momento moi bonito, que é que na primavera entre as flores reina a cor amarela, porque é a que máis destaca na erva verde. Porén, agora que co cambio das temperaturas a erva vai se poñendo máis de cor da palla, pois é mala idea ser amarelo. En estes momentos polos prados veremos que aparecen flores máis lilas, máis moradas, máis vermellas, máis chamativas. É o caso, por exemplo, dos estalotes, sabedes? Que agora xa empezan a salir. Que menudo sustos levei de pequeno coas abellas metidas dentro dos estalotes, chaval. Claro. A mí pasou unha primeira vez que collín un todo. Polos xardíns onde non cortan a erva e polos ribóns de algún camiños hai un mundo de flores por descubrir. Entre elas, as orquídeas. Asociámolas a climas tropicais e a regalos para o Día da Nai, mas a certa que na Galiza temos 46 especies de orquídeas nativas. 46? 46. La Virgen. Moitas delas nas comarcas da montaña, aí cerca de León. A mellor. Son ervas ventureiras. Isto quere dicir que aparecen de xeito natural mesmo en ambientes urbanos, especialmente cerca da costa. E son as flores moi interesantes de observar, pois moitas delas especialízanse en atraer a un polinizador determinado ata o punto, falando de coberturas de semen,
de chegar ao caso da abelleira. A abelleira é unha orquídea que evolucionou de xeito que a súa flor semella a hembra da especie de abellas que a poliniza. Ostra. E os machos achéganse a copular e o que reciben é un cargamento de pole. Ostra, chaval. É o equivalente das almofadas estas otaku de waifus. Pensei que ias dicir o equivalente dun bucaque, pero sí. Joder, no. Un poquinho menos grave, lixeirísimamente menos grave eso. Pero sí, de feito, se buscades a flor, a orquídea abelleira, vedes que pues parece unha abelliña aí metida na flor. Que guai. O bonito é que este mecanismo só funciona cos machos máis novos. A medida que medran, caen menos no truco. Como as almofadas waifus das... E tamén hai flores como os asubíos que son polinizadas por abelaíñas. E as abelaíñas teñen a cuestión de que saen de noite. Claro. Entón, para ser detectadas polos polinizadores da noite, además do olor, estas flores o que teñen son cores brancas, porque chaman a atención na oscuridade, como a estreliñas que medran así polos valados. Pero estou moi decepcionado. Como se chaman os subíos, estaba convencido de que ibas dicir que cantan. Yeah! No. Chaman os paxaros. E de verdad que iba... Claro, o de parecer como se houbera unha abella dentro é guai, pero se me dices que hai plantas que fan ruido, que cantan, vou estar moi contento con esa explicación. Destas, o que te podo decir é que o nombre do xénero é o silene, que o reciben de Sileno, que era un sátiro que sempre estaba borracho. E o rei Midas un día atrapouno para ver como era de sabio sereno. E cando estaba sereno dixo que para o ser humano o mellor era morrer rápido porque a vida era unha merda. Pero, mira, tú buscaches ese dato ou é unha cousa que tú sabes por algún motivo? Seino porque o busquei fai tempo. Home, pero eso... Eso vale para todo, claro. Claro, pero non... Quero dicir que non fui... Vou buscar curiosidades desto. No, é o eruditismo de Rubén que lle sae polos poros e intenta que non se note. Isto é que cando estudiaba oposición, pois, nos meus descansos iba polo monte e quitaba fotos a flores e despois buscabas en Google. O locus amoenus, joder. E como as buscaba? Que desto iba a falar na sección. Pois utilizaba unha ferramenta que se chama PlantNet. Eu teño PlantNet, así que esta sección xa non fai falta, sei todo o que vas dicir. Eu non o teño, así que volve a facer falta. Mola moitísimo. Mola moitísimo. PlantNet, como o Philip xa sabe, é unha aplicación que mestura unha IA e unha rede social. Ti subes fotos das plantas e a IA cotexa coa base de datos para darche unha serie de plantas que poden ser cunha probabilidade de acerto. Por exemplo, normalmente ordenachas, non? Esta primeira que che dá ten ao mellor un 50, a seguinte un 30, etc, etc. E unha vez feita a observación, ti podes publicala nun grupo dentro da app para que persoas humanas validen a observación ou fagan comentarios. Eu, para confirmar a observación, normalmente acudo a un blog que se chama Flora de Galicia, que é un catálogo botánico que leva Suso, unha das miñas persoas favoritas de internet, porque sale cun sombreiro de palla na foto de perfil, é enxeñeiro naval e ten un blog de botánica. Joder, goals, o soño de que quero ser de maior, en realidad. Además, en PlantNet hai un grupo que é Flora de Galicia, onde estamos, pois, os enfermiños de aquí. É como de grande o grupo? Pois andará polos 300. Ostra, en serio? Bueno, estou dicindo unha cifra que me sona, pero non vouche mirar agora. É que hai, bueno, non sei se queres que revele estos datos, pero hai como a versión ultra cutre disto que xa se levaba facendo un tempo no Facebook. Non sei se coñecedes, bueno, a dinámica dos grupos de Facebook é unha cousa que a mí me fascina porque é como unha especie de agregador de persoas
que en realidad está moi mal feito e entón dá lugar a un montón de disonancias, a xente aí odiándose, que non sabe por que acaba no mesmo grupo e tal. Bueno, é unha dinámica social que me fascina. E hai un grupo en particular que se chama Flora e Fauna de Galicia, que hai persoas que utilizan para subir fotos de sitios bonitos de Galicia e hai xente que utiliza para pedir que lle identifiquen animais. E entón está no seu xardín e saca unha foto a un sapo ou algo así e preguntan que é isto? Como en plan, é un sapo, tío, claramente é un sapo. Sabes, en plan, fan preguntas como a un foro aleatorio de xente, non sei, é fascinante, é fascinante. No, en Planet tamén pasa que ao mellor unha xente subeche fotos de flores da súa casa. E claro, eso non funciona porque para que IA funcione, valga a redundancia, tens que circunscribirte a un área xeográfica, claro, para acotarlle o catálogo. Entón, ao mellor subiche unha suculenta, unha cousa así, e dixe, que flor é esta? Fotos borrosas, e claro, a xente, pois, non che din, va, puta mierda, sabes? Pero directamente ignorante. A peor das contestacións é a indiferencia, Rubén. E, bueno, neste tempo, por entre as flores, imos encontrar de seguro bolboretas. É unha tarefa ben interesante para os paseos polos xardíns ou polos prados e aprender a poñerles nombres ás bolboretas máis comuns. Un xénero de bolboretas moi común son as vanesas. Non sei por que me parece faltosísimo, en realidad. É como esta moda agora de chamarlle como... como lle chaman a xente pija aos americanos, que chaman por un nome de persoa, como Karen. As Karen. Bueno, pues algo así. A Vanessa é moi 2000. E a Vanessa Atalanta, en concreto, seguro que xa a vistedes. É unha bolboreta de ás negras con ribetes laranxas na parte inferior e blancos e laranxas nas puntas superiores. Ah, la Vane. Por que non me dixeres? Claro. Claro, eu coñezo. E após unha prima das Atalantas, que tamén podes ver na Galiza, é a Vanessa Cardui, que é a Vanessa dos Cardos, que chegan por estas datas a Galiza coincidindo coa floración dos cardos, que teñen flor lila por ser flor de verán. E a Vanessa dos Cardos, xa falei dela alguma vez, é a campeón das bolboretas viaxeiras, facendo migracións de miles de kilómetros desde o Sahel a Noruega. Porén, a máis común, sin duda, é a Pararge a Egeria, que recibe o nome da peregrina Exeria. Que guai. Bueno, explica quen é Exeria, que igual a xente Exeria é a primeira peregrina da que temos constancia, que foi por Terra Santa, polo norte de África, e que era galega. É que nunha obra de María Xesús Queizán fan amiga de Prisciliano, que atope con esa trama. Sempre co tema de Prisciliano. Canto medía Prisciliano, Por alturas que nos di. Non salían por alturas. E outro día busqueino, pero non salía. De galeg este. O rollo da Pararge Egeria é que os machos desta especie son territoriais. E o seu territorio é tan bucólico como unha raíña de sol no límite do bosque. E defende de outros machos en delicadas loitas corpo a corpo. A que unha vez vistes bolboretas chocando no aire repetidamente, como bailando? Sí, sempre entendí que estaban fodendo, pero non sei se... Estaban loitando. Sí? Sí. Cando foden o que fan é botarse ao chan. Porque necesitan tracción. Que tamén as teño visto, sí. Os seres humanos do futuro. Claro. Pero cando loitan o que fan é subir hacia arriba. Por que loitan? Polo territorio. Claro. Porque hai uns... Según o forte que sea o macho, vai ser territorial ou vai ser o que se chama patrulleiro. E se un territorial ve a outro entrar no seu territorio, bota fora. Porque ese sitio do prado é para el e para as súas hembras cando pase. E canto pode medir o territorio dunha bolboreta? Pois... É dicir, estamos falando duns metros cadrados ou pode ser un pouco máis grande? No, ou pode ser prácticamente unha planta? É eso. Claro, é unha raeliña de sol, é unha cousa moi pequena. Ostras, Más que o territorio é como se forse o cuartel general, digamos. Xa. Está nesa zona e se pasa unha hembra por aí vai a copular e se pasa un macho vai botalo fora porque a que pase por aí vai ser súa. Xa. É un pouco patriarcal. Así que é unha sala pelícano. Exacto. Como as salas VIP de Pelícano, efectivamente. Si tes Oxe, por fin o programa que nos cancelan.
Se ti tes o capital suficiente, pois colles a zona VIP, e se non, pois tes que andar dando putivueltas. Pois ese é o comportamento da paraxe egeria. A ferramenta para aprender os nomes das bolboretas seguramente xa tes no teléfono e parece fatal darlle publicidade, pero trátase do Lens. Pero pilla o lens as Sí. bolboretas? Dada a vistosidade das as da bolboreta, resulta sinxelo identificala. Entón, se consigues quitarlle foto á bolboreta pousada, funciona bastante ben. Eu, para confirmar as observacións, porque ao final tamén pode fallar, o que recurro é o Project Bolboretas de Galicia, que está na web naturalist.mx, que é unha rede social donde, sin necesidade de registrarse, podes acceder a un catálogo de bolboretas ordenadas da máis común a máis rara, confeccionado por naturalistas aficionados galegos. Suso. Ojalá. Ojalá fose Suso. É unha inteligencia artificial, Suso tamén. Son as siglas de super humano, bueno, humano non, pero Super Uber super ultra sabio orgánico. de Ourense tamén. Suso. Suso. Bueno, nesta web o rollo que os nomes están en inglés, pero buscando por nome científico, pois é fácil dar co nome popular en galego, ou podes preguntar na casa. Dicir, mira, ti esta bolboreta teslle nome. E pode darlo a unha conversa moi agradable e moi divulgativa. Ostras, é unha cousa na que creo que na miña familia, por exemplo, hai cero coñecemento. Pero bueno, igual é simplemente porque nunca preguntaches. Tamén, é destas cousas que nunca lle escoitía a ninguén chamarlle a unha bolboreta polo nome. Xamais. E o bonito desta aplicación é xusto eso, buscarlle o nome, porque despois conócelas. É unha sensación moi... Claro. Non sei como dicilo, moi mindfulness, por exemplo. Sí, no fondo como moi futurista. Hai un... Bueno, entendo que quizáis a moralina final da sección vai por aí, non? Pero o tema da... Esta cousa que agora está un pouco de moda dentro das novas tecnoloxías da realidade aumentada, para min é unha cousa que se adquire simplemente con coñecemento. Por exemplo, se aprendes o nome das árbores, aprendes o nome dos paxaros, realmente o mundo se abre ante ti, quer dicir, a natureza se abre ante ti dunha maneira moitísimo máis rica. Aprendes a mirar matices, aprendes a mirar, pois este vai ser o paxaro que xa coñezo, pero está aínda moi noviño, ou esta árbore, cando é pequena, ten esta forma, e cando é moi bella, embellece desta maneira. Realmente é como se fose un Pokémon GO, sabes, da realidade. Volvese como unha cousa que gamifica simplemente a través do coñecemento. E incluso tamén como que crea rutinas de pensamento para recoñecer patróns, identificar cuestións, e además as taxonomías, o rollo de familia, xénero, todo isto funcionan como un tiro. Sí. É un dos grandes inventos da humanidade. E por último, xa acabo ca publicidade gratis, está o meu tema, que son os paxaros. E a ferramenta por excelencia para a observación de aves son os prismáticos. No escuches el lamento de las aves. Publicidade de prismáticos. Cada tres más nos parques da publicidade da óptica. Que, por certo, na miña sección vou mencionar uns prismáticos que tampouco ten maior importancia, pero creo que é a primeira vez que falamos de prismáticos no Tigre do Futuro. É moita casualidade que salgan dúas seccións. Pois a mí é unha cousa que me flipa. Falamos cando queiras de prismáticos. Un especial prismático. Podemos traer a Astro Xavi, que controla moito de lentes estes rollos. Sí. Eso, nos parques da cidade ou cando vas a ambientes de árbores, os prismáticos son inútiles, porque salvo xente con moita práctica, apuntar é difícil. E para cando consegues, os paxariños xa voeu. En estes casos, o máis práctico, entre comillas, é o ouvido, porque os paxaros son moi presumidos para as plumas, pero non din mentiras. O rei dos ceos do verán, por exemplo, é o cirrio. E o cirrio é un paxaro moi sincero e moi preocupado pola súa identidade. Porque o macho voa preguntando cirri, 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 e a hembra responde sí, sí, sí. E se alguén dos nosos ouvintes
coñezo cantos cirrios, vai me dar razón nesta norma. E además son aves fascinantes que na súa evolución abrazaron a vida no aire con tanta forza que prescindían da vida en terra. Desde que un cirrio sae do niño ahora a principios do verán, vai recorrer kilómetros sin pousarse nunca máis en terra, só o verán seguinte. Comen, durmen e copulan. Hoxe vai de copular, asistir. Polo que seña. Comen, durmen e copulan voando. Isto ten as implicacións moi bonitas. Non no referido a Kama Sutra de aves, sino a que, por exemplo, os cirrios da colonia da Coruña, que se viven cerca do obelisco, o único chan que pisan en todo o ano é o chan da Coruña. É eso que van hasta o Sáhara, van ao Sahel, cruzan o Mediterráneo, pero só pisan o chan da Coruña, que xa hai que ser coruño. Un pouco cruceiristas que nin se baixan do barco, sabes? Sí, técnicamente estiven en Xénova, pero facía mal día e non baixei do barco. Ou vos pensade que na muralla de Lugo tamén hai unha colonia de cirrios. Sí? Eses cirrios, o único chan que pisan en todo o ano é a muralla de Lugo. Só pisan patrimonio da humanidade, son unha cousa delicatese. Que guai. Pero Rubén, coño, recoñecer os cantos das aves, que difícil, se eu ni siquiera teño ouvido musical. Pero tes teléfono. E a aplicación que uso neste caso é o Merlín, que funciona do mesmo xeito que PlanNet, cotexando bases de datos, só que además das fotos, aí a traballa con sons. Compara patrón rítmicos, frecuencias e timbres e dache unha especie, que logo ti tes que cotexala para acabar de afinar o resultado, digamos. Buah. Mola moitísimo. É que o do cántico, a min que tamén me gustan os paxaros, son un pouco, comparto un pouco a enfermidade aquí do Rubén. Só estou empezando, agora xa, despois de xa ben igual 2 anos interesándome polo tema dos paxaros, só estou agora empezando a distinguir cantos, É unha cousa que require moitísima máis finura que o visual, polo menos para min. E o bo da aplicación é que che di isto que estás escuitando é isto. E a partir de aí asocias o son, sabes? É máis fácil de recordalo que se te pos a escuitalo ti na casa, o son, ou a... ou a sí, mirar porque... as onomatopeas das guías de aves. É que sí, o das onomatopeas sinto moito, a xente esforzase moito, pero a mí non me convence nada. A mí, o sea, é un mecanismo de identificación pésimo. Pero require un pouco, para facelo ben, requiriría un pouco obligarse a un mesmo a escoitar na súa casa, en plan, vale, este o canto, é como interiorizalo, mentras que o tema visual simplemente reforzase coa pura práctica, en plan, cada vez que es un paxaro intentas pensar cale, e xa está. Claro, o bo que ten esta aplicación é que ti, como tes que afinar ti o resultado, dicir, é isto que escuitastes, o que faz é, unha vez que o grabas, e che di, pode ser este, ti tes que cotexalo. E eu cotexo utilizando a guía de aves da Sociedade Española de Ornitoloxía, que tamén está en app, e últimamente melloraron e agora funciona ben. E claro, nese traballo de cotexo estás escuitando, comparando, quedaste con matices e dis, sí, é isto. E bueno, o ano pasado eu empecé a usar o PlanNet dos meus paseos, e hai unhas semanas polo campo a Torre de Hércules de repente cheguei a un sitio onde coñecía as flores nas que me caía a vista. E é unha sensación moi guai. Ao paso das bolboretas, a miña cabeza repite os seus nomes e agora, a medida que uso Merlín e recoñezo as aves polo canto, estou adquirindo o hábito de ver sin ver, ou ver coas orellas, se o prefiren. É que a ferramenta tamén é uso, e o que pode servir para isolar tamén pode conectarte ao teu entorno máis inmediato. Pois moi ben. Despois deste... Non sei como identificalo. Oda antiludita, non? Como unha especie de oda a que a tecnoloxía en realidade engrandece as persoas en vez de a clásica tese ludita de que as empobrece, de alguna maneira. Tecnooptimismo. Tecnooptimismo, joder. Elogio a Suso. Églogas a Suso. Robot Suso. Pois sí, pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. O que era un poquiño máis optimista respecto á supervivencia das fotopirolas era eu, que lle daba case 30 ou por aí anos de supervivencia.
Así que vou seguir contando eu hoxe a seguinte sección. Había tempo que non traía un tema de mitoloxía á sección, que eu recorde a última cousa así de mitoloxía pura que vos contara era a lenda da Copáconan. Non, seguramente algún amante do tigre recorda quizáis algunha intermedia que eu xa esquecín ou decidín esquecer. Mas dentro das miñas teimas, das liñas das diferentes seccións, decidín volver a esta temática. E hoxe vou vos falar dos changelings, os nenos trocados. Unha muller vivía nunha aldea moi pequena no fondo dun bosque no máis fondo da Selva Negra, no sur de Alemaña. A muller está encinta, está embarazada e é demasiado maior para estar embarazada nun tempo en que estar embarazada sendo demasiado maior é verdadeiramente perigoso e en un tempo onde ser demasiado maior en realidade non é tan maior como podemos pensar hoxe en día. A muller está a piques de dar a luz e o seu marido morreu nunha guerra demasiado lonxe, demasiado afastada, e recibe as novas por unha fonte un pouco fiable, mas non lle queda outra que confiar en que efectivamente xa non vai chegar ningún marido, xa non vai ter pai ese neno. Dá a luz a soas, ou case a soas, acompañada apenas dunha bella matrona, da que tampouco se fía moito e non coñece moito en realidade, mas que é a única axuda que pode recibir nesa aldea no fondo da Selva Negra. A ver, atopar algunha matrona aí no medio do bosque, pois, aínda que non confíes moito, pois é algo, non? O neno nace, con todo, saudable, e parece que as cousas van a ser duras, pero van a sair adiante para esta bella muller. Con todo, o neno, en realidade, é un pouco raro. Fai algunhas cousas extrañas, aprende a falar prontísimo. Primeiro tiña o pelo moi clariño e parecía que ia ser loiro, pero despois definitivamente quedalle un pelo branco, como se fose canas. Compórtase de maneira extraña, cando aprende a andar de maneira moi natural, case como sen gagatuñar, case sen caerse. E esta muller empeza a ter sospeitas de que algo extraño pasa co seu recén nacido. Unha noite, falando co neno, descúbrelle dicindo palabras que ela non coñece, que ela nunca lle dixo e que ningunha outra persoa lle puido comentar porque prácticamente viven illados no medio da nada. Así que, definitivamente, sospeitando, decide poñer a proba o seu suposto bebé e empeza a ferver cervexa nunha landra, unha cousa rarísima, unha cousa loquísima. Nas conquiñas das landras empeza a ferver cervexa. E o bebé cando a ve facendo isto, pon unha cara como de desconcerto total e di a seguinte frase: eu, que son máis vello que os carballos que deron esas landras, nunca na miña vida vin ferver cervexa nunha landra. E con isto demostrou que en realidade era un vello troll e desapareceu. Este conto está recollido nos contos dos irmáns Grimm e é un exemplo do tropo moi clásico, moi antigo dos changelings, dos nenos trocados, que é unha bella idea mitolóxica de que as figuras lendarias que habitan nos bosques, xa sexan os trolls, as fadas ou outros animais ou outros seres parecidos, en xeral o que se poden marcar tradicionalmente dentro dos elfos, a outridade, tiñan ese costume de os mouros na tradición galega, o curupí o curupí na tradición paraguaya, tiñan o costume de intercambiar os seus nenos da súa estirpe por nenos humanos para, con distintas finalidades.
Bueno, de feito, como podedes ver, o conto que vos contei trata da outra modalidade, que é, ás veces, supoñe intercambiar un neno troll ou un neno elfo por un neno humano, pero ás veces era un troll moi vello que decidía sustituirse por un bebé humano coa finalidade pois, de vivir tranquilo, estar na casa cunha señora que o coida e o dá de comer, dalle a teta e tal. Seguramente compinchado coa bella matrona tamén. Había pistiñas aí, fundixando pequenas pistiñas. A outra modalidade, que en realidade é máis habitual, a pesar de que decín contarvos esta outra, simplemente por ilustrala, é a idea de sustitución, ¿no? Un neno troll cambiado por un neno humano. E segundo as lendas, estas trocos se facían pois, por distintas finalidades, ¿no? Unha é que supostamente, por exemplo, os elfos tiñan gran amor por os nenos humanos, entón querían poder crialos eles, estaban dispostos a dar os seus nenos elfos en adopción, por decirlo así. Que mono. Tamén había a versión contraria, que era que os elfos querían ter un servo humano, entón xa o collían dende bebé, criábano para ser servicial cara a eles, e a cambio, pois, os humanos podían criar os seus nenos simplemente cando se facían maiores, pois volvían á tribo. E algunhas versións simplemente o facían por joder. Puñanche un neno dos seus simplemente para fastidiar. Que quizás sea a mí a que máis me gusta. É a das monxas da Guerra Civil onde entronca. Claro, a das monxas da Guerra Civil realmente non é unha... Pensei, non é? Fora bromas, pensei no mentre preparaba a sección, pero creo que non encarga ben nos changelings porque os pais saben en todo momento que ese neno non é deles, que é a figura esencial do changeling. O terror do changeling do neno trocado é como unha ruptura, eu creo, hai varias teorías e varias interpretacións, pero para min o terrorífico é como descubrir que tes un espía na casa, non? Descubrir que algo que non é humano ou que non é o teu neno está ocupando o sitio que debería estar ocupando ese neno. Tamén hai algo da perpetuación, non? Porque ao final é como invertir recursos en criar un vástago, digamos, que non é teu. Sí, a parte de como que te está drenando os recursos. Claro. É un punto. A idea dos changelings ou o tropo dos changelings en realidade vén de moi antigo. Se buscades en internet hai algúns exemplos incluso de literatura clásica que de alguna maneira introducen a idea dos changelings incluso nas estrixes, na literatura grega e tal. No caso galego, curiosamente, ata onde chegou a miña pequena e humildísima investigación, non atopei ningún exemplo de neno trocado deste tipo de historia, e porén, polo visto, sí que é moi habitual na mitoloxía asturiana, onde sí que se conta, hai moitos contos de o que les chaman xianas, de feito, en moitas ocasións chamanlle xianas mouras, o que conecta moito máis coa nosa terminoloxía mitolóxica, que sí que facían este tipo de intercambios entre nenos propios cos nenos humanos. De feito, hai un conto asturiano que aparece recollido, aparece na Wikipedia, non é difícil de atopar, que me pareceu moi curioso, onde o intercambio ten unha finalidade aínda máis concreta, que é que a xiana moura deixaba o seu neno a unha labradora asturiana, mentre ela estaba traballando, facía o cambiazo, e non pretendía que a asturiana o criase, senón que só quería que o bautizase. A idea era que cambiar o neno antes do bautizo, que a persoa humana bautizase o neno da moura e despois recuperalo xa bautizado, porque xa estaba como protegido por Deus, cando eles non podían performar o rito do bautizo. Ostras. Xa, isto moloume bastante. Que boa. En todo caso, e aínda que no caso galego non temos exemplos destes changelings, eu creo que é un tropo que se ben eu particularmente non bebín da mitoloxía, non me contaron historias de nenos trocados, pareceme moi recoñecible a través de, curiosamente, outras modalidades de ficción. E eu vou dicir que eu creo que o primeiro exemplo de changeling na ficción que eu vivín foi Tú a Londres e yo a California. Non sei se recordade esa película. Que era da Olsen, non? Non. Era Lindsay Lohan facendo ela de dúas xemelgas. É boa esa peli. É boa esa, o sea, eu creo que lle collín moita manía porque miña irmá estaba obsesionadísima con esta peli e me obligou a vela igual, sen exagerar nada, 50 veces e acabei odiando a película, pero creo que unha película bastante boa.
E non é baladí, non o traio só como un exemplo random, senón porque creo verdadeiramente que a retomar neste contexto, no contexto desa película, a idea dos changelings, dos nenos trocados, fala tamén de como é un tropo que fala de como de crises familiares ou de temores familiares, e ese é un tropo que foi moi habitual na ficción norteamericana dos anos 80 ou 90 porque se popularizou moitísimo o divorcio en Estados Unidos. Empezou a haber moitísimo divorcio e había necesidade de facer historias sobre nenos divorciados, como soportaban ese divorcio dos seus pais. En ese contexto, a idea dos nenos que se cruzan e cada un vai cun pai, de alguma maneira volve, o sea, como que fai reflotar ese antigo tropo para un contexto de novas crises familiares. E eu teño a esperanza de que daqui a uns anos vexamos a primeira historia de changeling con xestación subrogada. Claro. Es que lo pide o tema. Pero digo, sí, ahora que dices esto de tú a Londres y yo a California, sí que hay un montón de pelis de esa época que son de ese rollo, y siempre son con xemelos, o incluso con lecturas de clase. O sea, Anastasia, por exemplo, ao final... Vaya, non o pensar. Buah, que bo exemplo de changeling en realidade tamén, Anastasia ou Princesa por sorpresa, ou... suelen ser pelis nos que pues, un paria de repente descubre que a súa situación é circunstancial porque pertence á nobleza. E, joder, ahora dixeste fíxome clic. Claro. Jo, pues está moi, o sea, gustoume moito da Anastasia porque vale que é verdade que é a revisitación de Disney, ¿no? Pero no fondo é a mesma idea, a idea de tivemos que joder, de feito estou pensando que claro, porque eu sí que teña moi metido na cabeza que Anastasia, que o tropo de Anastasia era o mesmo que o tropo de Moisés. Que o tropo de Moisés que é como entregado aos faraóns, se crías entre os faraóns, pero en realidade é israelita. Ostras, o Harry Potter. O Harry Potter tamén sería un changeling, sabes, como que agochaches a un neno mago dentro dun fogar de muggles para que non o descubriran dende fora. No fondo é un changeling tamén. Claro, para a literatura fantasía agora vexo que é unha cuestión moi útil e moi inteligente porque che permite que o lector ou o espectador descubra o mundo a cando o protagonista e fai de forma moi natural o presentar as coordenadas de realidade dese mundo, non? De feito, a primeira parte de Harry Potter é explicarlle o mundo da maxia, as súas verdadeiras orixes, non? Claro. Ao final é un recurso moi útil para a fantasía. Sí, e no fondo como que coloca sutilmente a idea do destino a través da orixe, que eu creo que esa no fondo é a potencia, por exemplo, do relato bíblico de Moisés, que é a idea de en realidade este iba a ser en todo momento o liberador dos xudeus porque a súa orixe destinada viña xa determinada dende ese momento de expósito, non? Como de deixalo... Anakin Skywalker. Anakin Skywalker é outro changeling, agóchano na como eran os tíos que eran granxeiros, non? Sí, algo así. La vida é sueño. Pero eu creo que changeling tamén é o nome da especie de extraterrestre que intenta matar a Padme na segunda película. Creo que sí, Changeling. Estás de coña? Changeling, Attack of the Clones. Pregunta a ChatGPT que te inventa historias se non é de verdade. Sí, é Changeling. En serio? Sí, que guapo. Ostras, chaval. O fuck mental que nos acaba de facer o George Lucas, ¿no? O George Lucas, joder. Bueno, non me esperaba estas revelacións, non me esperaba. Queredes escoitar a miña imitación de cando Jango Fett a mata? Por favor. It was a bounty hunter called... Que momento radiofónico, xente. Wow. Pois ben, estes exemplos de changelings nas diferentes modalidades de literatura revelan en realidade eso, que é un tropo moi clásico e que ten que ver, eu creo, como mencionábamoslo antes, cun medo moi atávico a que algo
alleo se instaure no noso fogar, no espacio máis íntimo. Isto encadra tamén co feito de que a maior parte das revisitacións máis literais do changeling, non estas quizáis máis sutil que mencionamos, case sempre na modernidade están asociadas ao formato do terror. E case sempre, eu creo que moitas veces a idea do neno endemoniado, a idea esta do anticristo, do anticristo que de repente se encarna nun neno, encadran perfectamente con esta mesma idea, non? Como que é o demo o que coloca un neno nunha familia humana para que creza entre eles. De feito, hai algúns elementos moi guais da cultura escandinava que tiñan como moi interiorizado isto dos changelings, este medo dos changelings, que era que, polo visto, os nenos dos elfos ou dos trolls tiñenlle moito medo ao ferro, entón sempre puñan debaixo dos berces dos nenos algún elemento de ferro, unhas tesoiras, un martelo, e se verdadeiramente o neno non era humano tendería a saltar do berce e escapar, que me parece un detalliño, un ditereño guai. Es buena. Sí, pero como sempre os mitos sempre teñen como unha dobre face, e normalmente falaba de algo terrorífico, pero tamén atopei algúns exemplos onde a idea do changeling non tiña tanto a ver cun terror que superar, senón cunha especie de proba que tiñas que ti demostrar que era suficientemente bo pai, que era hai un conto sueco dos suecos, que era que unha familia descubría que tiña un neno dos trolls e intentaba decir como podo facer para que a familia troll me devolva o meu neno. E o que lle dicían algúns veciños era maltrata o neno, trata o fatal, méteo nun forno, e entón a mai troll volverá por el e o devolverá, pero a mai sueca decide que non, que o mellor é tratalo ben, cuidalo e tal, e esa amabilidade é recompensada pola familia dos trolls, que vendo que o neno foi adecuadamente cuidado decide facer a troca, que me parece como unha idea rarísima, pero bueno. Está recollido tamén como parábola dos changeling. Sí, é que é un pouco roubo cho neno e como te conformas co roubo, devolvo. Bueno, claro, se non te molesta, pois non ten gracia, así que toma. No, como, en plan, como que os trolls son os gardas da moralidade e queren descubrirse verdadeiramente es boa persoa ou non, sabes, unha cosa así un pouco extraña. Sí, pero ao mesmo tempo un pouco sao, porque para guardar a moralidade fanche primeiro a... Aparte destas non sei, moralinas dos mitos, hai algúns intentos de explicacións de tipo sociolóxico para intentar entender a figura dos changelings na mitoloxía popular. Algúnas me parecen un pouco guidas polos pelos, pero hai algúnas que me parecen máis interesante. Algúns autores inciden na idea de que quizáis os changelings son a traducción mitolóxica dun problema verdadeiro das culturas premodernas, que era que os nenos podían ser forza de traballo, pero se non superaban unha determinada idade ou durante un período de ser moi cativos, moi bebés, eran verdadeiramente o que falábamos antes, un lastre para a familia, unha boca que alimentar que non ofrecía nada a cambio. Entón, se a familia se encontraba nunha situación moi grave económica na que non era verdadeiramente capaz de nutrir a ese neno e leválo ata un estado onde podía dar traballo a cambio do que consumía, pois esta idea do changeling facía unha especie de traducción convertendo o neno nun demo e a partir de aí te podías permitir como matalo, non? Porque xa non era humano, como que necesitabas cambiar a natureza do neno na túa mente antes de poder tomar medidas moi drásticas. Non o sei. Outra teoría que me pareceu moi interesante que era a idea de que os changeling no fondo era un intento de explicación mitolóxica de nenos que nacían con deformidades ou nenos que nacían con algún tipo de problemas físico, e de feito hai algúns autores que indican que especificamente que o máis probable que foran nenos que estaban dentro do espectro autista e que comportamentos que tradicionalmente se asociaban con estos especie de nenos elfos son comportamentos moi típicos dos nenos que teñan algún tipo de autismo, que é como que se quedan mirando para esquinas raras da habitación, non fan contacto visual, aprenden moi rápido algunhas habilidades pero tardan moitísimo en aprender outras. Entón que sería como unha especie, un pouco como esta idea de que persoas endemoniadas eran epilépticos na antigüedade bíblica, non? Pero aplicado especificamente aos nenos. E a outra explicación que a mí me parece a máis bonita, bueno, non é unha explicación, non? Pero como unha especie de espello reflexo onde se mira o mito,
E ten que ver cos paxaros, que antes mencionaba Rubén, que é o caso do cuco. Para min, o caso do cuco é o exemplo da natureza do changeling. Non, bueno, seguramente a nosa audiencia que é moi erudita xa sabía isto, pero para a xente que non o saiba, os cucos colocan as súas crías, os ovos das súas crías en niños alleos. E normalmente o ovo do cuco nace antes que os outros ovos dese niño. O cuco que nace bota fora os outros ovos, evita que saian os seus irmãos de familia falsa, e obriga, bueno, non obriga, pero os pais nunca descubren que ese verdadeiramente non é o seu fillo e o alimentan e o fan grande dentro dese niño. E de feito, se buscades en internet, hai imaxes super perturbadoras de paxaros moi pequeniños alimentando a un cuco, que é un paxaro que xa ten certo porte, que nos últimos estadios nin cabe no niño, que é grandísimo, está totalmente desproporcionado, e dous paxariños pequeños que se creen os seus pais danlle de comer a un cuco que xa é super grande. É unha imaxe super perturbadora. Para mí é das imaxes da natureza que máis medo me dan, tío. Teño que dicer unha cousa aquí, que é que noutro capítulo do Tigre xa falamos dos cucos, e esa repetición, sabes en que nos converte? En que? Nun reloxo de cuco. Volven a ser as 12 da noite no Tigre do Futuro. Falando de vídeos, tamén é moi perturbador ver os vídeos de como os puliños de cuco, nada máis salir do ovo, o primeiro que fan é empurrar os outros. É como, o sea, en automático. É o seu instinto, é o instinto puro. É un instinto, levos a empurrar. Dá puto medo, En xeral, se buscas algún documental dos cucos, dá puto medo, sinceramente. Por eso pensei ao primeiro no tema da cuestión de recursos, do medo a estar alimentando unha prole que non é túa, que entendo que pode ser, no caso, sociedades matrilineais ou patrilineais, entendo que pode ser un temor de dicir, hostia, que este igual non é meu fillo. É a razón pola que os curas non teñen descendencia, non? Bueno, e para acabar a sección non me resisto a darlle un toque extravagante. Buscando sobre o tema dos changelings na historia, houve certo momento histórico onde cobrou bastante forza a idea de que o rei Carlos I de Inglaterra, que viviu como durante o século XVII, era verdadeiramente un changeling, un fillo de elfos. E era como un rumor de que a matrona no nacemento puxera eso a raíña anterior un neno elfo e o criaran como Carlos I, pero que tiña un comportamento moi raro e era un tipo moi extraño e que claramente non era humano. Seguro que era a idea de Gondomar. E me pregunto se o seguinte, o sea, o actual rei Carlos non será tamén un changeling. Como ves, Fio? En serio, vas facer a comparación cun elfo? En serio? Vas... Non o sei. Xa estamos facendo chistes de orella. É que a propia historia é que me está obligando a facer este chiste. Non son eu, son un mero mensaxeiro, un mero emisario da historia. O chiste faise solo. Buah, é os reptilianos. Iba a dizer, realmente son reptilianos. A idea dos reptilianos no fondo é de changelings, non? Como que están como agochados entre nós. Un pouco os body snatchers, a peli esa que no fondo é unha metáfora da unión, o sea, do comunismo infiltrándose en Estados Unidos, tamén un pouco por aí. En xeral da xente famosa, quen pensades que podría ser un changeling? Mark Zuckerberg. Está un pouco como asumido. Eu nunca vin unha persoa con menos capacidades para comportarse como un ser humano. Eu iría polo caso contrario. Eu creo que claramente un changeling Nicolas Cage. O sea, como que se lle vai, derrápalle a humanidade. Messi. Isto foi por lanzar hipótesis. Messi. Pareceme guai a idea. O rei Felipe de España, en realidad eu creo que un changeling non é Borbón. O sea, alguén cruzou aí, sabes, meteronlles un primogénito non Borbón para intentar solucionar o tema. Jesucristo. Jesucristo. Que no fondo, a historia de Jesucristo é a historia de Anakin Skywalker. Volveríamos o... Xa que o esconderon tamén na casa dos carpinteiros. Sabedes o capítulo dos Simpson en que os extraterrestres como fan de candidatos na selección? Sí.
É que eu podo imaginarme a Abel Caballero como quitando a máscara e realmente é pero concretamente can o codos. Caballero, Caballero Que non me Changue, parecería mal. Quita a máscara e a Santa Claus. Oh. Outra figura mitolóxica, sabes? En plan, deixa de ser Abel Caballero para ser outro político, sabes? Pablo Iglesias, sabes? Non sei, unha cosa así. Lluvia de estrellas. Pois moi ben. Despois desta fermosísima sección sobre mitoloxía que me currara para acabar facendo referencias a programas de Bertín Osborne, nun xiro os acontecementos moi propio do Tigre do Futuro, por outra parte, pasamos xa á última sección do Tigre de hoxe. O que máis esperanza tiña no futuro das fotopirolas era o compañeiro Philip, que lle daba como 150.000 anos como mínimo de duración. Como mínimo. Así que dele a última sección de hoxe. Philip, de que nos vas a falar hoxe? Vou falar dun auténtico héroe. E aquí gustaríame que meteses despois, in post, gustaríame que meteses a canción de Drive de Real Human Being and a Real Hero, pero que quites a parte de Real Human Being, porque non é un ser humano este héroe. Pero it's a real hero. E para empezar esta historia, quero contarvos unha subhistoria. Imagina que corre o ano 2015 e decides aproveitar o verán para viaxar a Edimburgo cuns colegas. Tedes a sorte de que imperen unhas condicións meteorolóxicas favorables, así que, despois dun par de días percorrendo as rúas da cidade e coñecendo os seus monumentos, alugades un coche coa idea de explorar as magníficas paisaxes deses lares. O mediodía, arribades a un bosque que ven recomendado no TripAdvisor, paseando debaixo dos copos dos carballos e puxantes bidueiros dunha apacible devesa. Todos comentades que isto tamén o hai en Galicia, e non facía falla coller un avión para velo. Pero non está mal tampouco. Neste momento, parades en seco. Un pouco máis adiante, vistes unha parella un chisco extraña. El, cuns prismáticos, colgados dunha tira de coiro, está vestido como o típico explorador británico do século XIX. Ela, en cambio, parece unha especie de guerreira Highlander tipo Mel Gibson mesturado con azafata de Iberia. Pero a extrañeza da parella non é o que vos fixo parar en seco. O que pasa é que esta parella está tomando un picnic cun oso. O oso quere coller unha tarta, pero non lle deixan. Regáñano, de feito, e o oso empeza a chorar. Pero cando encima da tarta lle poñen as letras para deletrear Wojtek máis unha bandeira polaca, o oso alédase visiblemente e lánzase a bailar e tocar unha pandeireta. Os dous seres humanos rin e danlle cervexa ao oso. A cervexa non chega. Non satisfai o oso, así que empezan a darlle cigarillos. O oso encántalle fumar. E cando a bacanal está alcanzando un clímax, o oso decátase da vosa presencia. Ti ollas a cara do oso e intues que deberías fuxir, pero non podes. Isto mola demasiado. O oso achégase, levántase sobre as dúas patas posteriores, ergue as súas temibles garras e ofréceche un cigarillo. Porque resulta que o que acaba de pasar é que sorprendiches a cantautora escocesa Katie Carr na súa grabación do videoclip da canción Wojtek, o oso soldado. ¿Qué? A ver, a realidade acaba de romperse como por 7 sitios e non sei como volver a xuntar os pezas.
Volve a contar desde que vas a Edimburgo, por favor. No, a ver, quen era, o sea, da parella a muller era unha cantante. Sí, é un videoclip. Acabo de contarvos un videoclip. Logo mando o enlace, se queres. Sí, esta canción e o videoclip homenaxean a un héroe, Wojtek, o oso soldado. E vou vos contar a historia deste oso que serviu na Segunda Guerra Mundial como soldado no exército polaco. Que obsesión temos con este tema tamén, tío. As pombas soldado, os osos soldado, os soldados cheos de cocaína. Non paramos de falar desto, tío. Non vas contar a historia que recientemente salió en cines dun oso? Non. Esta é unha historia verdadeira e hai cervexa, hai cigarrillos que eu saiba non hai cocaína. Bueno, está ben Para entón a eso historia. Andrew Barren e as abellas. Baseeime principalmente nun vídeo de YouTube en que un youtuber polaco pode entrevistarse con Wojciech Naremski, que era o cuidador deste oso durante a Segunda Guerra Mundial. Agora ben, o vídeo está en polaco e os meus coñecementos do polaco son mediocres, polo cal é posible que estea terxiversando algunhas cousas que non entendín perfectamente. Pero polo que entendín, o oso naceu en 1942 en Irán e por aí andaba o exército polaco. E creo que non hai moitos momentos na historia en que o exército polaco anduvera por Irán, pero ese foi un deses momentos. Estaba destinado, estaba nas estrelas. Que facían en Irán? Pois é un pouco complicado, pero basicamente ao principio da Segunda Guerra Mundial, Rusia, de acordo co pacto Molotov-Ribbentrop que fixera cos nazis, invadiu Polonia e houve un montón de refugiados e prisioneiros de guerra polacos na Unión Soviética. Pero máis adiante firmaron os rusos firmaron un acordo cos aliados, abandonando a alianza temporal que tivera antes con Hitler. Nese momento soltáronse un montón destes prisioneiros de guerra e refugiados que estaban aí máis ou menos atrapados. Formouse un novo exército polaco baixo o general Anders e ese exército tiña que pasar por Irán e Irak para chegar até Palestina e finalmente a Egipto, onde podían viaxar até Europa Occidental en barcos. Joder, mima. Eso pasa por facer caso ao Google Maps. Sí, alguén lles dixo mal unha dirección, No, tens que ir por este cruce de seguro, segurísimo. É un deles dicindo, eu xa sabía que había que coller a rotonda en Albuquerque. Non me digas a terceira saída, dime por onde teño que sair e punto. Diríxete ao sur, son Cristóbal Colón agora. Sí, claro, a ver, ahora sácame o compás. Pois, entón, andaba por aí tanto o exército polaco como numerosos refugiados e refugiadas polacos. E un neno iraní tiña este oso, que ainda era un cachorro, evidentemente, e unha muller polaca que se chamaba Irena Bokiewicz estaba aí e o neno dixo: "Queres comprarme este oso?" E ela: "Sí." E o oso... A ver. Un día normal na vida de Irena Bokiewicz. E o oso que... xa como era como un cachorro, era como un perriño, pois rapidamente namorou a xente. E o comandante dixo: "Sinto, Irena, pero este oso ten que ir ao exército, é que é demasiado mono, ten que ir." Pero non a fronte, que non era un cabrón ese señor, iba á segunda compañía de transportes. Hei de decir que mentres é certo que o oso namorou a todos os soldados e toda a xente, sí que era problemático. Por exemplo, un día comeu 50 ovos e deixou a uns cantos soldados sen desayuno.
A ver, 50 ovos son moitos para un oso. Non parecen moitos. O mellor eran 50 soldados que quedaban sen almorzo. Bueno, pero se tes un oso na compañía, pois sabes o que hai tamén, sinceramente. A ver, mellor os ovos que un soldado. Hai un vídeo moi guai en internet dun concurso de comer entre un oso de Canadá e un comedor profesional xaponés que se chama Kobayashi. E comen salchichas. E quen gaña? Gaña o oso. Gaña o oso e encántame os comentaristas porque falan da estrategia de Kobayashi e dicen e ele está dependendo de que o oso non siga ningunha estrategia concreta porque a vantaxe que ten é que ninguén lle informou o oso de que está nun concurso. Ten moitas desvantaxes, pero ten un pouquiño máis de información que os. A ventaxe é que o oso é tonto. É tan tonto. Agora ben, o oso probablemente gañe de todas maneiras. Brillante. Pois puxéronlle unha tenda de acampar para o oso, pero non quería dormir só, ainda era un bebé, así que iba a tenda de acampar do cabo da compañía, que terminou sendo o seu coidador. O xa mencionado Wojciech Naremski, que xa moi maior, de feito está aí na entrevista, está aí na cama, ni sequera pode levantarse, pero tamén unha fonte moi importante para coñecer a historia de Wojtek. Wojtek é o diminutivo de Wojciech, e parece ser que a xente se buscaba a un dos dous polo campamento, tiñan que especificar se buscaban o Wojtek grande, que era o ser humano, o coidador, o Wojtek pequeno, que era o oso. E ademais é un nome moi bo que puxeron porque ven da raíz de guerra. Por exemplo, Wojska sería exército, Vojna sería guerra e Wojtek é como pequeno guerrilleiro. Joder, que guapo en realidad, E a xente sacoulle moitas fotos a Wojtek, o oso, e hai fotos en que aparece bebendo cervexa. Parece ser que non lle deixaban beber máis de 2 botellas de cervexa a vez. A vez. Bueno, a vez, unha despois doutra, pero xa chegaba. Home, sinceramente, pareceme bastantes, que conste. Non, o que non teño claro e non vin é se el fumaba os cigarillos ou se comía os cigarillos, pero parece que que parece que non, pero é importante a diferencia, Por favor. Claro. E hai unha grabación realmente moi chula duns soldados que se pelexan con el de broma como estilo lucha libre. Pero igual se ve un problema, que o oso non sabe que está de broma. O oso non sabe que está nun concurso. Claro. Pois claro, non todo poden ser bromas aquí, porque, claro, a Segunda Guerra Mundial en xeral era bastante divertida, pero claro, a veces tamén houbo xenocidios e batallas e bombardeos e tal, a veces. E resulta que en Irak os soldados tiñan que construir trincheiras ou defensas por se os alemáns atacasen os xacimentos petrolíferos. E nese momento foi un pouco máis difícil para Wojtek, porque ninguén podía facer moito caso. Ademais, facía moito calor. Lembremos que un dos primeiros embaixadores de España, Gómez de Salazar, morreu por esas terras gracias ao calor. Requiescat en pace. Así que a experiencia de Wojtek na guerra en Irak máis ou menos consistía en estar nun buraco no suelo e a xente botaba cubos de auga encima dele. Pensaron que era un oso marino ou algo. Que ti dis, pobre Wojtek, pero no fondo de todos era o que menos puteaba. O sea, os outros se pasaban 10 horas cavando trincheiras, Vaya, o sea,
tampouco que Wojtek que estivese especialmente mal. Aí hai que valorar o listón. Claro, o sea, que estás na guerra, Wojtek, que sabes que igual algo deberías cavar, pero bueno. Parece tamén que encantaba que o levasen por aí en un 4x4. Claro. En caso dun ataque, un plan era deixar a Wojtek no asiento de conductor dun vehículo para que ninguén se ocorrese acercarse ao vehículo a roubalo. Imagínome o nazi, en plan, xente, aí deixaron atrás un jeep, pero non o vexo, non me estou atrevendo a requisar o jeep en cuestión. Ese nazi dicindo igual o das anfetas non é tan boa idea, Admito que estou de subidón, pero non tan de subidón como para pelexarme cun oso. Pero bueno, despois de 2 anos en Oriente Próximo, a segunda compañía de transportes chegou a Alexandría, en Egipto, para poder embarcarse e ir a Italia. Os animais non estaban permitidos no barco, así que empuxeron o rango de cabo a Wojtek, porque así podía ir no barco. Puxaronche un sombreiro as gafas. É un xornal. Ata cabo sodes animais, pero a partir de cabo, bueno, xa sodes persoas. Tamén hai unha escena que tiña que ser moi guai. Un lugartenente da Marina estaba aí como chamando os nomes de todos os soldados para subir. E chegou a Wojtek e Wojtek non estaba. E como, e este onde está? E creo que dixeron como, está dormindo. Como, o lugartenente non tiña nin idea, como está dormindo? Tráedelo. Como pensando, Dios, que hago? E apareceron os 2 soldados cun oso así andando as 2 patas. Wojtek de resaquísima. Que non querían o convencer para que montase no barco e non o querían convencer. Bueno. Eses soldados que os mandan a despertar un oso. Sí, home. Petando, Wojtek, mira, Wojtek, que marcha o barco, que se levantas. E Wojtek non sabe que é un barco, é claro. Era a única ventaxa que tiñan é que Wojtek non sabía o que era un barco. Ben, agora a parte así máis famosa da historia. En 1944, Wojtek tivo participación na batalla de Monte Cassino, unha das maiores batallas de toda a Segunda Guerra Mundial, e, como podedes imaginar, e dá moita pena pensalo, pois estaba aterrorizado cos bombardeos, con todas as explosións. Claro, non estaba na fronte, porque era moi mono, pero se hai un exército onde podedes estar seguros de que van ser moi cabrones e masacrar un oso monísimo, son os nazis. Pero estaba, varias testemunhas dicen que estaba paralizado de medo, pero ben co tempo, co paso de varias horas, vía como os seus compañeiros da compañía estaban trasladando uns proxectís de artillería dun lado para outro. E tranquilizouse axudando, copiando, movendo as cousas. E esta imaxe do oso trasladando proxectís dun lado para outro, axudando co transporte, é a imaxe icónica de Wojtek que hai, e rapidamente ese debuxo fixose un debuxo, rapidamente apareceu na roupa como símbolo da compañía, na roupa dos soldados, na súa bandeira, nos seus vehículos. E despois da batalla o general Anders dixo que Wojtek era un verdadeiro irmán dos soldados da segunda compañía. Despois da batalla tamén houve un pouco de tempo para relaxarse,
unha tranquilidade moi merecida. E hai unha historia que me gusta, como levaban no 4x4 na costa do mar Adriático, e parece ser que pasaban ao lado dunha praia, e Wojtek saltou do coche, da camioneta, para ir á praia e bañarse no mar. Xusto coa mala sorte de que había un gran grupo de mulleres francesas tomando o sol, e parece ser que Wojtek espallou o pánico. O sea, o oso soldado baixouse da planeador. Claro, as señoras... Ademais, ainda estaba a guerra librándose, sabes? Que coño é isto? Sí. É un pouco de sitcom. Imagínate os soldados. ¡Volten! ¡No! ¡No! Chinichi. E acaba o capítulo con Wojtek como correndo paralizado así no tempo. Vale, como termina a historia de Wojtek? Pois, en 1944, o exército polaco foi trasladado ás reservas dos exércitos aliados en Escocia. E mentres durase a guerra, pois Wojtek converteuse nunha figura recoñecida polas rúas de Glasgow. Sempre co 4x4, parece que o levaba ao teatro e a ópera, ele esperaba fora e todo o mundo coñecía a Wojtek. Pero cando terminou a guerra, tiñan o problema de que este exército polaco eran polacos que non estaban conformes co primeiro lugar co réxime soviético e posteriormente co réxime comunista, digamos, vasallo da Unión Soviética que había en Polonia. Entón, a maioría non podía volver, ou non quería, ou non podía. Nin tampouco querían mandar a Wojtek a Polonia, onde os comunistas poderían usalo como peza propagandística. Así que en 1947 encontrou un novo fogar no zoolóxico de Edimburgo e ali viviu feliz durante 16 anos. Ostras. Parece ser que cando a xente lle falaba en inglés, como nada, ninguna reacción, pero se a xente os visitantes lle falaban en polaco, pois correspondía, saudaba, e ademais darlle cigarillos iba en contra das normas do zoolóxico, así que os visitantes polacos tiñen que pasarlle cigarillos de forma clandestina. Con 20 e pico anos, Wojtek morreu en 1963. Non sei se os cigarillos tiñan algo que ver. Tampouco se cale a esperanza de vida ordinaria dos osos, sinceramente, Non sei, pero non creo, a ver, non sei se moi mal, pero ben tampouco, quero dicir, o de comer cigarros tampouco creo que lle fose a mellor cousa. Entre 20 e 30 anos. Bueno, pois entón, joder, viviu o tempo. Entón, volvendo ao principio, a canción e o videoclip que mencionei de Katie Carr, pois ten esa relación, porque Edimburgo é precisamente a cidade onde Wojtek viviu. Pensando ben a maioría da súa vida, eu creo que Katie Carr tamén é descendente destes polacos. Creo que sí, porque mirei un pouco ten discografía, ten un dos discos ten un título en polaco e tal. Eu entendo que debe ter esa conexión. Home, e para terminar, publicouse no 2010 un libro sobre Wojtek. En unha recensión escrita nunha revista académica, Michael Alfred Peschke escribe que pode parecer extraño que un libro sobre a historia dun oso, a mascota do exército polaco, sexa obxecto dunha recensión nunha revista científica. Non obstante, a historia de Wojtek realmente é a historia de toda a segunda compañía polaca e da memoria das familias de militares polacos que se asentaron en Escocia despois da guerra. Pois moi ben, con esta
reivindicación polo que sexa dun novo animal que participou na Guerra Mundial, que xa non nos deben quedar moitos, sinceramente. Chega xa ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro e xa sona de fondo o Tigre de The Omens. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe, mas este programa en particular ten que ir dedicado a Xian, que acaba de chegar, e que mellor que agora que acaba de ver a luz dedicarlle xa os mellores augurios desde este noso oráculo do tigre. E nada máis, emplazamos vos xa para o seguinte tigre, que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate